En os fondos mariños da ría de Arousa onde habita a curmada vieira. Agochadas baixo as súas cunchas, as tamburiñas fan todo o posible para pasar desapercibidas. Eu creo que é un produto algo desconocido a nivel xeral porque non se lle dá o valor que realmente ten. Eu creo que é un produto que non ten nada que envidiarlle a vieira. É un produto que sabe moito amar e que ten unha calidad excepcional nesta ría. Na ría de Arousa, a zamburiña é un produto que se traballa no inverno, desde o mes de novembro hasta marzo, e no que no caso concreto de Cambados, pois hai moitísimas embarcacións que se dedican a ela e é un recurso importante de cara ás ventas na lonxa. Este ano en concreto, pois xa había tempo que non tiñamos tanta cantidade, empezamos a temporada sobre 4 ou 5 mil kilos o día. En total, máis de 130 mil kilos de zamburiñas pasaron pola lonxa de Cambados durante a temporada que acaba de rematar. 35 embarcacións foron as encargadas de recollelas, empregando as dúas artes máis extendidas na zona. Os artes que fundamentalmente se utilizan son o bou e o rastro. O bou é un aparello de arrastre e o rastro é a vez que se utiliza tamén para pesca, para captura da vieira. O que é o do rastro é un pouco máis selectivo que o bou. O bou, aparte de pescar zamburiña, pois pescase outras especies. A ría é moi grande, as alturas son diferentes, os fondos son diferentes, entón os aparellos traballan mellor nun lado que noutro. É unha ría moi rica e todos estes produtos, estes mariscos, pois collen bastante alimentación do plancton que se produce. Si a recolección é de maneira artesanal, de maneira sostible, evidentemente favorece o produto. De xeito tamén artesanal, recóllense outros bivalvos, como as ameixas. No caso do marisqueo, temos o marisqueo a pé, que é o que realizan as mulleres, e logo o marisqueo a flote, de embarcación, que utilizan basicamente o raño. Son xa máis de 200 as mariscadoras que traballan na ría de Arousa. Todas elas recollen con agarimo as dúas especies máis abundantes de ameixa, a fina e a xapónica. Exemplares que xunto coas zamburiñas protagonizan os pratos máis solicitados dos restaurantes da zona de Cambados. La zamburiña la podes hacer a la plancha, la podes hacer frita, incluso hai quien la come cruda. La almeja nosotros la hacemos a la marinera, la hacemos a la plancha y después hai quien la quiere cruda, se la ponemos abierta tamén. Primero vamos a hacer las zamburiñas con salsa de vieiras. La salsa de vieiras es muy sencilla, que lleva un poquito de cebolla, un poquito de pimentón, aceite, limón, sal, batirlo un poquito y después de que esté batido se le echa por encima de las zamburiñas y con la misma ya va al horno, en 10 minutos está hecho. El otro plato vamos a hacer el fideos con almejas y zamburiñas. Se prepara ya la salsa, lleva cebolla, lleva pimiento rojo, lleva un poquito de tomate y después lleva un agua de caldo. Todo eso bien batido, se pone al fuego y después ya echamos las zamburiñas con las almejas. Con la misma se echan en la paellera, suele tardar también unos 10-12 minutos. Hay veces que por circunstancias no hay la de aquí y la baja la de fuera, hay una diferencia como de la mañana a la noche. La mejor sin duda es la de la Ría de Arousa.